Ahora estamos con Fran, que é longueiro daqui do Porto, e vamos facer tamén unhas preguntas. Cal é a túa labor aquí? Pois a miña labor é descargarlle aos barcos o peixe cando veñen, pesalo, facerlle a trazabilidade aos camións para que vayan legales cando marchen daqui, e despois pois, darlle xeo aos barcos que o necesiten para poder meterlle o peixe. Cal é a cousa que máis te gusta do teu traballo? Pois estar así un pouquiño ao aire libre, relacionarme cos mariñeiros, cos patróns, eso todo, que é un traballo que non te ata, que estás pois cómodo e así, pouco máis que dicir sobre eso. Saberías cantos kilos se descargan a semana? Moitas toneladas, moitas. Hai días que ao mellor descárganse 20, 30, 40 toneladas nunha semana, hai veces que se poden descargar 200 ou 300 toneladas. Bueno, pois hasta aquí a entrevista, gracias. Valerá así ou... Bueno, pois agora vamos a facer unha outra entrevista a Nuria, que é unha das poucas mulleres enroladas no cerco de Galicia. Gusta ir ao mar? Sí, o mar é un traballo moi bonito, en especial o traballo no cerco. E que se sinte ao ser unha das poucas mulleres embarcadas no cerco? Bueno, a verdade é que un pouco de soledad, a min gustaríame que as mulleres xóvenes que lles guste ir ao mar, que sepan que é un traballo moi bonito, donde te podes desarrollar profesionalmente, ten moitos beneficios, como por exemplo o coeficiente reductor na xubilación, eu anímoas a que se lles gusta como me gusta a min, proben a enrolarse. Bueno, pois hasta aquí a entrevista, moitas gracias. Gracias a ti. Hola, estás metendo sal ao peixe? Si, estou metendo sal ao peixe, dentro de un par de horas vamos a asar o peixe e vamos a facer as sardiñas aí no leño, e van no baretano e estamos asarando. E moves as mans dunha maneira moi peculiar. Tens algún secreto? Mira, tomou así as mans así dunha maneira peculiar porque o peixe hai que tratalo moi ben, ves? Dunha maneira moi, como se fora un tesouro, xa é un tesouro. Pois que interesante. Podesme contar máis sobre este proceso? Bueno, este proceso non se pode dicir nada porque isto é un segredo. E os secretos hai que cuidalos, entendes? O secreto está nas mans de Conchita. Verdad? Dá un bico.